boas tardes. Benvidos á inauguración do ciclo de xornadas do Anuario Bergantino. Dicir que o obxectivo xenérico deste ciclo comezou sendo a procura dun contacto máis directo entre os investigadores do Anuario Bergantino e a xente. E iso non se perderá, mas esta maneira de comunicar e de interactuar tamén é unha ocasión para abrir o abano a outras personalidades da cultura betanceira e galega, publicaran ou non no anuario. Por iso neste 2015 teremos a ocasión de estar con tres dos nosos grandes escritores, Xavier López, Xesús Fraga e Tucho Calvo. E ademais con un dos nosos especialistas no mundo das ciencias, da educación, que non é outro que Eduardo Fuentes. Tamén contaremos con dúas arquitectas, Ana Fonticova e Beatriz Lucas. A todos eles os invitamos a participar nestes encontros para falar con liberdade absoluta do seu ou do que eles quixesen. Porque o importante é vernos e, en certo modo, aproveitar a ocasión para amosarlles o noso recoñecemento pola súa trayectoria profesional e as colaboracións en moitos casos que teñen co Anuario Bergantino. A todos quero agradecer públicamente a súa implicación nestas xornadas e lembrarlles a todos vós que este ciclo de conferencias poderán despois velo tamén en YouTube ou na página do anuario, anuario.betanzos.net. En esta primeira conferencia tócame presentar ao noso querido amigo Xavier López López, que é por todos coñecido. Xavier naceu en Bergondo o 29 de xaneiro de 1974 e é un escritor, eu creo que xa hoxe máis de Betanzos, dende 1993. Licenciouse en Dereito pola Universidade da Coruña, desenvolveu paralelamente a súa carreira literaria diversas actividades relacionadas co asociacionismo de base que o levaron a presidir a Asociación Cultural Eira Bella entre 1999 e 2003. Entidade editora da revista semestral A Xanela, onde viron a luz as súas primeiras achegas literarias a mediados dos anos 90. Colaborador exilido de prensa A Nosa Terra, de luns a venres, Grial, entre outras. A súa carreira centrouse primordialmente na novela, con incursións ocasionais no relato ou no mundo do conto infantil. Como obras de narrativa poden citarse varias, eu vou citar algunhas: Doctor Deus, no 1999, editado por Sotelo Blanco; O Caderno 2001, de Sotelo Blanco tamén; O Mono no Espello 2002, de Sotelo Blanco, e publicado en castelán no 2014, co título El Mono en el Espejo, por editorial Baile del Sol; A Extraña Estrela, do 2003, de Galaxia, publicada en portugués no 2004 co título A Extraña Estrela, por Deriva Editores; A Vida que nos mata, no 2003, de Galaxia, publicada en castelán no 2014 co título La vida que nos mata, por el editorial Funambulista; 32 dentes, 2007, de Galaxia; Os libros prestados, do 2010, de Galaxia, publicada en castelán tamén no 2013 co título Los libros prestados por libros de Pizarra; no 1989, 2013, Biblos, Club de Lectores; Cadeas, do 2013, Xerais, Premio Xerais de Novela; Olimpia Rin, 1934, no 2014, de Galaxia, publicado en castelán no mismo ano por editorial Gregal. Na literatura infanto-juvenil, Big Bang Pop, novela Case Negra, do 1997, de Sotelo Blanco; A Bella Ken, de Perdos Dentes, no 2005; Cando Arturo non era rei, do 2012; Son un can, do 2013; e hai unha traducción máis ao castelán, por exemplo, a de 32 dentes, en Pulp Box, que acaba de sair, e no campo da literatura infanto-juvenil a próxima aparición en árabe chinés do conto A Bella Ken, de Perdos Dentes. Nos premios, bueno, a verdade é que hai aquí para moito. Premio Risco de Literatura Fantástica no 2001 por O Caderno; Premio Lugueiro Rei de Novela Curta no 2002 por O Mono no Espello;
finalista do Premio San Clemente de Lectores Novos polo Mono no Espello, finalista do Premio Losada Diegues no 2003 por A Extraña Estrela, Premio García Barros no 2003 por A Vida que nos mata, Premio da Crítica Española no 2003 por A Vida que nos mata, finalista do Premio de Novela Europea Casino de Santiago, tamén pola Vida que nos mata, finalista do Premio Torrente Ballester do ano 2007 por 32 dentes, Premios Xerales en 2013 por Cadeas, Premio Fervenzas Literarias ao Autor do ano 2013 e Premio Fervenzas Literarias ao mellor libro da narrativa para adultos do 2013 por Cadeas. Como vemos por estes datos, estamos por diante dun dos grandes valores da literatura, eu creo que xa algo máis que galega, contemporánea, e pola súa xuventude. Estamos seguros, non esperamos, estamos seguros que van a vir moitos máis, e seguro que están xa no forno cocéndose, e pronto aflorarán a luz moitos máis traballos que bon seguro que van a ter premios. Con vos, sin máis, Xavier López López. Bueno, moitas grazas. O que pasa é que cando un leva 20 anos escribindo e alguén se dedica a ler absolutamente todo o que escribiu, pois parece como se fose un currículum enorme, non é tanto. Os que levan tantos anos escribindo como a min poderían facer eso e tamén moitas cousas máis, non? É o problema que ten tamén buscarse bibliografías, non? Mais ou menos, cando un ten unha ocupación distinta, non? Eu, por formación, son, bueno, xurista, unha palabra que, son abogado, ainda que por devoción son escritor, pois tende a facer fincapé no que lle gusta, non? Mais no que lle dá de comer, non? Porque tedes que saber todos que a literatura, por moito que faga moitos currículos, de comer non dá, e dá bastante pouco. Dá satisfaccións, non? Así de cando en vez, que a fin de contas, cando levas o primeiro desengano na primeira liquidación de dereitos, cando eres novo te das conta que eso non dá para nada. Entón, xa cando aparcas o que é a vocación crematística, non? De sacar cartos coa literatura, faz o que queres, entón é cando te dedicas a fazer isto. Bueno, fora destas palabras iniciais, agradecer a invitación ao Concello de Betanzos para falar. Non é unha cousa que fixes eu moi habitualmente. Eu aquí nesta mesma sala teño presentado os libros meus, pero para falar xenéricamente de temas eu creo que é a primeira vez que fago. Fora de cuestións políticas, que, bueno, as que non vou entrar, non? Que sí que teñen... Pero é a primeira vez, cousa que tamén me impuxo tamén un pouco de respeto cando me propuso Alfredo, non? Falar de algo, non? Porque eu tampouco, xa digo, dicir, a miña formación é xurídica e todo o que podo saber de literatura ou de teoría da literatura, filoloxía é vocacional, non? Non teño estudos ningúns, non deixan de ser tamén opinións ou opinións, xa digo, máis ou menos fundadas na experiencia propia, non? Entón, despois de darlle algunhas voltas, e aí explico un pouco tamén o título, non? Se o tedes aquí non sei se imagino que está reproducido, non? No díptico, non? Sobre ningún tan malo, sobre os libros, a lectura ou viceversa. O título, como sabredes, ou a moitos imaginades, pois ven dun dito latino, non? Que o famoso dicere etiam soleva nulo en ese libro un tan malo, un non alicua parte prodesen, que ven dicindo, incluso evitaba dicir que non existía ningún libro que non tivese algunha parte da que tirar proveito, non? É unha frase que a xente atribúe a Cervantes, e non é certo. Moitas das cousas vos, aquí me atrae moito da literatura e a lectura é romper tamén mitos ou lugares comuns. A xente pensa que é unha frase que di o bachiller Sansón Carrasco ao Quijote, non? Non hai un libro tan malo, ningún tan malo que non tenga algo de proveito, e non é certo, é unha frase que vai moito máis atrás, o sea, atribúese a Plinio Mozo, referíndose a Plinio Vello, que era o seu tío, parece unha brincadeira, pero sí. Na epístola vai Bello Macro, o sea, se remonta aos orixes casi da nosa cultura greco-latina, non? Con esa idea, é dicir, que por moi pouco que nos aporte unha lectura, sempre nos vai aportar algo, nos vai a facer persoas distintas. É algo no que insistirei ao longo dos minutos, non? Que falemos destes temas. E eu, ante a incerteza de falar de literatura desde un punto de vista activo, quixen facelo desde un punto de vista pasivo. Explico. Seguramente o que se podía esperar dun narrador é que falase os demais da súa experiencia como narrador, como escritor, non? Os seus mecanismos, as súas ambicións, os seus problemas ao de narrar, pero parecía máis interesante facelo desde outro punto de vista, que é o fundamento, non? Como lector. É un presuposto moitas veces, e porque é algo no que aí estamos todos iguais, non? Todos os que
participamos da condición de lectores, pois podemos participar das mesmas experiencias. Me parecía moito máis interesante, máis que contarmos a miña experiencia ou temas relacionados con a miña experiencia creadora ou editorial, se queredes chamalo así, como lector, porque se cadra poderíamos logo abrir un pequeno diálogo, non? Esa idea era, xa digo, ou coa que iniciei as notas que tomei e do que vou a falar, nese entendemento que é unha condición, un espacio que compartimos todos, nos dedicamos ou non posteriormente a escribir, non? Entón, a través destas notas, pois intentarei responder as preguntas que me fixen eu sempre como lector, non? Dicer, que é ler? Por que lemos? Se somos máis felices lendo? Se é certo que somos máis cultos lendo ou non? E a primeira parada, non, nestas preguntas que nos vamos a facer conxuntamente, o que fago en público e en voz alta, é que é a lectura. Parece unha obviedade sobre o que é a lectura, porque xa convivimos desde casi que aprendemos, bueno, a ler parece unha obviedade, non? Pero desde pequenos hasta o punto de facermos lectura automática. É moi raro unha persoa alfabetizada, non sei exactamente, viña nun documental, non sei o número de palabras que lía ao longo do día sin estar consciente de que as lía. Ti saes á rúa e vivimos nun mundo de palabras, é dicir, hai cartéis, hai anunciando unha exposición, un banco, un periódico, o sea, estamos lendo continuamente antes sin darnos sequera conta do que estamos facendo. Entón, ás veces, cando buscamos abstraernos e facer unha reflexión sobre a lectura, temos que ir ao inicio de todo, e son obviedades que ás veces non son tanto, non? A definición que fai o dicionario da Real Academia Galega da Lectura, pois, para correr coa vista un escrito comprendendo o que di, comprender algo representado mediante signos, adiviñar o pensamento, futuro, etc. de alguén a través de certos signos ou indicios, dicir en voz alta o que di un texto, diferenciar as letras que se compoñen as palabras dun texto, un idioma, etc. Non? Como vemos, é algo no que se cada non pensamos demasiado, pero que aceptamos, non? Eso é a lectura, eso é ler, pero falta ese cadra, ese engado, esa maxia que atrapa os lectores. E xa falo dos lectores literarios, non dos lectores automáticos, non como falábamos de persoas alfabetizadas, sino como lectores literarios que buscan algo máis na lectura, non? Falta esa maxia e se cadra, a hora de buscar nos definicións, podemos atopar tamén lugares comuns e tamén algunha sorpresa. Arthur Helps, que é un escritor inglés da primeira metade do século XIX, que é o século no que naceu realmente a novela, principalmente, non? Mediante folletíns, e que chegou a ser o secretario do Consello Privado da Raíña Victoria, o sea, estamos na época victoriana, dicía que a lectura é ás veces como unha estrataxema para non pensar, que pode significar dúas cousas, non? O sea, os que somos lectores sentirnos realmente ofendidos polo que está dicindo, é unha estrataxema que seguimos para non pensar, ou nunha parte máis positiva se cadra está falando de que é unha vía de evasión, non? Unha vía de evasión. E eu creo que aí está un pouco a palabra máxica, non? Das primeiras persoas que definiron a lectura como vía de evasión, emparellando coa lectura, porque teñen case un lugar de privilexio nas definicións que se foron dando, non? Hai, por exemplo, unha que me fixo sempre un pouco de gracia, porque ao principio non entendía demasiado bien, non? Ata que despois, buscando o seu final, e vos lo explico, empecé a entender, non? Heithel Rochman di que a lectura nos vira a todos peregrinos. Eu entendía peregrinaxe, pero por que non peregrinos e viaxeiros? Eu entendo que logo o peregrino logo busca unha comunión espiritual, etc., creo que pode ir por aí, non? Outra definición tamén que insiste na evasión, non? É o libretista de ópera, ainda que foi tamén senador e alcalde belga, Francis de Croisset, dicía que a literatura, a lectura literaria, a lectura é a viaxe dos que non poden tomar o tren, non? A día de hoxe, dos que non poden tomar o avión, que pouco saberá, seguramente. Entón, nos movemos xa no eido das viaxes, das fuxidas, das peregrinacións, non? Eu creo que a calquera lector do común, xa non fai falta ser un especial lector literario, lle preguntamos, aí fora, a quen atopemos, algo sobre a lectura, nos pode dicir algo parecido. Que é o test da lectura? O por que lees, non? O lector, diría que a lectura nos descubre outros mundos, que viaxamos coa mente, non? Visitamos países que nunca pisaríamos ou que nunca pisamos, ou coñecemos persoas ou maneiras de pensar que non coñeceríamos de outra maneira. Ou, o fundamental tamén do concepto de evasión,
pois lemos por entretemento e para vedirnos, non? E para deixar de pensar un anaco nos nosos problemas, non? Iso creo que é unha definición, como vedes, moi obvia do que é a lectura, pero que casa moito con algo que vos dixen ao inicio, non? Desde pequenos estamos habituados a estar o imperio da letra, non? Da lectura, hasta facer xerarquías, non? Existen as xerarquías clarísimamente no mundo civilizado, que son os alfabetizados e os que non, non? Pero a segunda pregunta que nos podemos facer é se é natural a lectura. É algo natural, consustancial o ser humano a lectura. A mí non me cabe a menor dúbida que a ficción si o é, non o digo, non digo por aí. O feito da literatura oral, contar historias, a transmisión da cultura, antes da invención da escritura, era oral. Por tanto, a ficción eu creo que é inexcusable no ser humano, non? Mediante como aprendizaxe, non? Sobre todo nos ritos iniciáticos, o mozo que vai ao bosque e volve, os contos para os nenos, non? Todos teñen unha ensinanza de vida, etc., etc. A transmisión da cultura é ficción, moitas veces, para que se entendese mellor a religión mediante as parábolas, etc., etc. Eu non falo diso. Para min, a ficción sí é consustancial ao xénero humano. A pregunta é a lectura consustancial ao xénero humano? E non o é, evidentemente. Somos máis vellos o xénero humano que a lectura. Hai unha serie de artigos que saíron publicados na revista The Atlantic no ano 2008 dun autor que se chama Nicholas Garr. A serie chamábase Google vira nos parvos, o sea, fai nos parvos Google, non? Era unha reflexión sobre estas lecturas cruzadas casi automáticas e incompletas que se fan polos buscadores, non? Facía unha serie de reflexións, pero bueno, o que nos interesa é que non dubida de cualificar a lectura como algo esencialmente antinatural. Levos un anaco dos fragmentos porque di esta cousa, non? De ler un libro significaba practicar nos primeiros lectores un proceso antinatural de pensamento que exixía atención sostida, ininterrompida a un só obxecto estático. Exixía que os lectores se situasen no que T.S. Eliot dos 4 cuartetos chamaba punto de quietude no mundo que xira. Tiveron que adestrar o seu cerebro para que fixese caso omiso de todo canto sucedía ao seu arredor, resistir á tentación de permitir que o seu enfoque pasara dun sinal sensorial a outro. Tiveron que forxar ou reforzar os enlaces neuronais necesarios para contrarrestaren a súa distracción instintiva, aplicando un meirando control de arriba a baixo sobre a súa atención. A capacidade de concentrarse nunha súa tarefa relativamente sen interrupcións, escribe Vaughan Bell, psicólogo do King's College de Londres, representa unha anomalía na historia do noso desenvolvemento psicolóxico. A idea é, imaginade como nos vería unha persoa dos primeiros seres humanos cando estamos lendo. Realmente estamos lendo sin facer nada aparente. O mundo bule ao noso redor e nós estamos estáticos, en silencio, con outra cousa que veremos máis adiante, inicialmente non, frente a outro xeito estático, non? E iso di que era completamente antinatural e, de feito, o cerebro humano non estaba programado para realizar eso. Nesa mesma liña, xa digo, este Nicholas Garr é bastante efectista, non? Xa o tema de Google e tal, pero, bueno, desde o punto de vista da neuroloxía, existe un estudoso francés que se chama Stanislas Dehaene, ten un libro que se chama As neuronas da lectura, que, bueno, onde quitei un par de ideas, que di que o noso cerebro en ningún modo estaba programado para ler, non así para recoñecer números. Parece ser que para recoñecer números ou series numéricas si tiñemos preparado o cerebro para ler, para decodificar símbolos e abstraelos, pois non estábamos, non? Di que o adquiriu o ser humano logo dunha reciclaxe neuronal e aprendendo, claro, a tarefa de aprendizaxe e unha reciclaxe neuronal. A razón, pois creo que é obvia e máis ou menos xa apuntamos e todos a podemos intuir, non? Esa actividade cerebral tan recente que ler ten poucos anos, o sea, se entende que a evolución humana debe ter como alrededor de 30.000 anos de evolución continua. Os primeiros alfabetos, antes dos alfabetos, a invención da escritura, a cuneiforme e tal, debe de ter alrededor de 5.400, 6.000 anos os babilónicos e tal, e os primeiros alfabetos de orde de 3.800 anos. Houve moito ser humano durante moito tempo antes desa época. Entón, ata certo punto, pode explicarse que como fenómeno tan recente que é,
as evolucións, a sabedes, non sei, son bastante máis lentas do que podemos pensar vendo, non, a teoría evolutiva, son de xeracións e milleiros de anos, pois non estamos preparados, estamos preparados para aprender, que é distinto, para aprender todo, pero para aprender a ler tivemos que exercitar unha serie de circunvalacións cerebrais, por dicirlo de alguma maneira, e unha serie de aprendizaxes para as que non viñamos co paquete de serie, non, por dicirlo así, non nos viña no paquete xenético de serie a lectura. Outra cousa é que cualificar algo de antinatural non quere dicir que sexa, non o digo desde o punto de vista pexorativo, non, que algo sexa antinatural non é necesariamente malo, de feito é bo nunha liña de pensamento, a liña de pensamento que entende que o progreso, non, como unha sorte de carreira para vencer os obstáculos, non, alcanzar a felicidade, e que o home vaya perdendo escravitudes e servidumes canto o home se alonxa máis da súa animalidade, máis feliz é, e iso é un índice de progreso. Digo, para unha liña de pensamento non estamos preparados como animais de paquete de serie para ler, pero conseguimos progresar vencendo a nosa animalidade, e facemos cousas, pois, non só eso, como digo, non só a lectura, tan estupendas, tan extrañas como a lectura. É un avance no noso proceso evolutivo, pois, a nivel, pois, primeiro o lume, non, despois era a agricultura, a domesticación de animais, a metalurxia, a escritura. Aí vamos todos casi, creo que, de acordo, non? No que é a evolución constante, e a escritura, que é o paso previo á lectura, lóxicamente, por eso me refiro a ela, pois foi un avance fundamental para a nosa civilización. O que non deixa de extrañar tamén é que incluso houvese xente xa na cuna, no berce desa civilización, como Sócrates, que montaba realmente en cólera cando empezaban a divulgarse, a dar un mercado de libros en Atenas no século V antes de Cristo, no século de Pericles. Non o vía ben, é unha cousa rarísima, nos pode parecer desde o punto de vista da actualidade, non? Sócrates, un sabio, a orixe de todo, non? Sócrates, Platón, Aristóteles e tal. Pois realmente vía moi mal e censuraba aos que empezaban a transcribir e a vender libros. A explicación que daba, pois non tiñan nada que ver e parecían cabo da conversa. Non eran equiparables. Entón, poñedvos na idea, non, que nos dá Platón de Sócrates, non? Ali, rodeado de xente, contándolle ali. De feito, os diálogos moitas veces veñen nesa idea. Platón reproduce os diálogos de Sócrates con outra xente. Queda moi claro tamén esta oposición, unha curiosidade de Sócrates á lectura e os libros, cousa que, como chegamos a dicir aos nosos pais, aos nosos mestres, non, había grandes pensadores que dicían que ler era malo. Pero non dicía que ler era malo, que non era tan bo como falar, non? Pero bueno, ben recollido no Fedro, un dos diálogos platónicos, levo os 3 liñas, e di Sócrates: o que pensa transmitir unha arte consignándoa nun libro, e o que cree a súa vez tomala deste, como estes caracteres puidesen darlle algunha instrucción clara e sólida, paréceme un gran necio e seguramente ignora o oráculo de Amón, se pensa que un escrito pode ser máis que un medio de despertar reminiscencias naquel que coñece xa o obxecto de que nel se trata. E lle contesta Fedro: o que ves de dicir é ben exacto. E di Sócrates: este é, meu querido Fedro, inconveniente, así da escritura como da pintura. As producións deste último arte parecen vivas, pero interrogadias e veredes que gardan un grave silencio. O mesmo sucede cos discursos escritos, o escoitalos ou lelos credes que pensan, pero pedídeis algunha explicación sobre o obxecto que conteñen e respóndevos sempre a mesma cousa. O que unha vez está escrito roda de man en man, pasando dos que entenden a materia aqueles para que non se escribiu obra, e non sabendo, por conseguinte, nin con quen debe falar, nin con quen debe calar. Se un escrito se ve insultado ou desprezado injustamente, ten sempre necesidade do socorro do seu pai, porque por si mesmo é incapaz de rexeitar os ataques e de defenderse. A opinión, xa vedes que tamén matizada, non? Pero bueno, é certo. De Sócrates contra o libro e a lectura. É certo que Sócrates era un personaxe bastante singular. O sea, ibas dentro desa liña, non, que falábamos de Sócrates, Platón, Aristóteles, non, como discípulos un do outro, era se cadro que estaba máis cerca dos filósofos cínicos, facía cousas bastante raras, non, iba vestido polo que se di, con todos os matices, non sabemos se é un ser histórico ou non, dubidas. Iba sempre coa mesma roupa en verán ou inverno, descalzo,
chegaba a facer, a masturbarse en público, como facían algúns dióxenes de Siracusa algunha vez. Era un loco, realmente. Na traducción francés non sei exactamente como cualificar, non exactamente un loco, decir, un excéntrico. Entón tamén xogaba moito a provocar. Eu entendo que isto é unha provocación, non? Pero bueno, aí está. E ese é o seu idea sobre os libros. En todo caso, palidece a lectura cabo do que é a conversa. Que pasa? Se non existisen os libros, e aí ven a segunda parte do invento, non coñeceríamos a Sócrates, porque sabedes que o que sí está recollido en libro son os diálogos de Platón que falan de Sócrates, non? O que, cara do cedo, se non fose porque alguén desoí incluso un discípulo ao propio Sócrates, pois non saberíamos Sócrates nada, non? Pero bueno, así a todo, non pensedes que no mundo da filosofía isto tamén pasou moi desapercibido, non? É dicir, era como unha anécdota que se contaba, e incluso esa idea da conversa, de lectura da conversa, pois acaba corrixindo a Descartes, bueno, Descartí, máis ben, como non? O discurso do método, que dicía, buscando como un punto de concordia, non? Entre o que defende a lectura como símbolo de cultura, de progreso, frente a opinións como a máis ou menos fundamentadas como a de Sócrates, non? Que a despreza lo da conversa. Entón dicía Descartí, a lectura de todo o libro é como unha conversa. Entón, bueno, pues vale, pues entón aí vamos mellorando. Cos homes máis esclarecidos dos séculos pasados, unha conversa selecta na que nos descobren os seus mellores pensamentos. Entón xa se van aproximando as posturas. Mais adiante, non o fai no discurso do método, non sei onde fai exactamente, vai concretando máis e tamén sigue dando opinións sobre ler e conversar. Ler un libro ensina máis que falar co seu autor, porque o autor no libro só deixou os seus mellores pensamentos, cousa que tamén é bastante interesante. Esta relación así entre ler e conversar pode que teña máis que ver con algo que os vou a contar agora que co feito tamén o que é Sócrates e a exposición pública diante dos discípulos, etc, etc. Pensade que ata a Idade Media líase en voz alta. De aí que cando se fala tamén de conversa a lectura, pues, que parecen como están moi separados, non están tan separados. De feito, Santo Agostinho, que vive no século IV desta era, recolle a súa extrañeza cando vai a visitar a Santo Ambrosio de Milán e o ve ali ao fondo nun reclinatorio mirando un texto, o sea, lendo e sin mover os labios. Facíano moi con tantas persoas. Realmente líase en voz alta e a Idade Media líase en voz alta. De aí que esas conexións entre o que é a conversa, a lectura, se é máis proveitoso unha cousa que outra, pois teñen, penso que esa fundamentación, non son termos que se equiparan así aleatoriamente, non? Bueno, isto é unha pequena reflexión sobre o que vos dicía, se é natural ou non é natural a lectura, e como vos dicía tamén o inicio, poderíamos falar, incluso reflexionar sobre os vicios e as virtudes que ten a lectura, non? Os enunciados sobre os vicios, sobre as virtudes, perdón, da lectura, pois son bastante convencionais. Eu puxo aquí unha serie deles que seguramente se poden ler bastantes máis, pero poderíais facelo vos tamén, porque son, coa lectura empleamos o noso vocabulario e melloramos a nosa ortografía, coa lectura melloramos a nosa capacidade de expresión, coa lectura favorecemos a capacidade de formular pensamentos abstractos, coa lectura fortalecemos o noso espírito crítico, coa lectura facémonos máis cultos, etc, etc. Porén, sempre houve alguén que se ocupou de ir un pouco máis alá e ao lado destas virtudes non a poñer os vicios, pero matizalas. Sí, pero. Ese sí, pero, que sempre me pareceu máis interesante a hora de estudar ou de reflexionar sobre estes temas, témolo moi claro en Marcel Proust, non? Onde en busca do tempo perdido, que nun prólogo que lle fixo a edición francesa de Sésamo e Lirios de John Ruskin, do poeta John Ruskin, facía unha reflexión sobre as vantaxes de ler, pero matizándoas, e casi sempre en clave sucedánea. Entón dicía que primeiramente a lectura predispón unha vida espiritual, algo que conectaba tamén con algo que dicía Santo Agostinho sobre a lectura, non? Que facían voz alta, pero dice que cando rezamos falamos con Deus, cando lemos é Deus quen fala con nós, non? Bueno, dicía que Marcel Proust a lectura predispuña unha vida espiritual, mais, aquí ven, se matiz, non pasa de ser só o seu estímulo, o sea, predispón a ter unha vida espiritual
nos pon no punto de saída no adro, nos pode introducir nela, pero non é vida espiritual a que proporciona a lectura. Logo, en segundo lugar, decía que a lectura ten utilidades terapéuticas. Di que os libros desenvolverían para a vida intelectual ou das persoas un papel análogo ao dos psicoterapeutas con certos neuroasténicos, pero tampouco podía sustituir a nosa actividade persoal. A lectura serve para viaxar no tempo, que é un lugar moi recurrente. El día ese pasado familiarmente xurdido en medio do presente, con esa cor unha amiga irreal que teñen os obxectos que unha especie de ilusión nos fai ver os poucos pasos cando en realidade se atopan a moitos séculos de distancia. Non é unha viaxe no tempo tan clara como dicía Godard de la Motte, que dicía que mediante a lectura facémonos contemporáneos de todos os homes e cidadáns de todos os países, pero bueno, di que un medio para viaxar no tempo, aínda que volve a matizar, lembrando o carácter espectral, irreal, artificioso, ilusorio, non? Desa resurrección de épocas sepultadas polo tempo e que con todo aí están entre nós a plena luz. O único momento no que el recoñece abertamente unha virtude da lectura é que proporciona un tipo de amizade, di Marcel Proust, que non nos pode brindar calquera outra cousa. É unha amizade sincera, di, completamente desinteresada, conmovedora e superior a dos amigos, como di el. Algo que non nos debe extrañar demasiado cando sabedes que Marcel Proust, para escribir En busca do tempo perdido, meteuse nunha habitación insonorizada durante moitos anos, non? Para relembrar a súa vida, desde a Madalena de Combray e todo eso, pero bueno. Entón dicía que son verdadeiros amigos os libros, e a diferencia dos amigos, persoas físicas, con estes, se pasamos a velada na súa compañía porque realmente nos apetece. E continúa: decote temos que deixalos en contra da nosa vontade. En canto marchamos, nin sombra deses pensamentos que botan a perder a amizade. Que pensarían de nós? Teríamos tacto abondo? Gustaríamos? E o medo a que prefiran calquera outro. Todos estes sobresaltos da amizade desaparecen no adro mesmo desta amizade pura e tranquila que é a lectura. Para el, a virtude fundamental da lectura é a amizade desinteresada e conmovedora. A palabra textual de conmovedora, non? Entón veríamos que a lectura predispuña a unha vida intelectual, tiña efectos terapéuticos, permitiría revivir tempos e persoas, non? Como viaxar no tempo, e brindar compañía e amizade desinteresada. Isto o diría Marcel Proust, e creo que podemos asumir moito xunto con unha das virtudes, non, de ampliar vocabulario, mellorar a capacidade de expresión, etc., que dixemos ao inicio. Algúnha cousa máis seguramente se pode engadir xa desde o punto de vista da neuroloxía, da psicoloxía terapéutica, tendo en conta que todos os beneficios non son inmediatos, non é como cando hai xente que na vida tivo xa chegou un libro e que un libro de autoaxuda te resolve todo en un momento. Todos os beneficios da lectura son sempre a medio ou a longo prazo. E insisto que a neuroloxía e a psicoloxía terapéutica, e hai un neurólogo chamado Christian Wolff que nun libro que se chama O beneficio encuberto da lectura sinala os seguintes: ler promove a nosa capacidade de concentración, estimula a percepción, favorece a empatía, axuda a previr ou compensar a degeneración cognitiva, xa que mentres lemos ten lugar un aumento intenso, era o que dicía antes, da actividade nas circunvalacións cerebrais, en especial no hemisferio esquerdo. E finalmente, que era algo que sempre me tardou cando empezaba a tomar notas, ler provoca prazer, que para mí é o fundamental de todo o que estou contando. Xa o dicía Borges, nun pasaxe 1000 veces repetido, non? A lectura dun libro de Cervantes, dicía el, podemos engadir aquí calquera outros escritores, non? Pero bueno, del di que a lectura dun libro de Cervantes, Flaubert, Schopenhauer, Melville, Whitman, Stevenson ou Spinoza é unha experiencia tan forte como viaxar ou estar namorado, non? Eso tamén me entregou moito a viaxar e estar enamorado, pero bueno, que teñen a súa relación, ainda que non o pareza. Logo, dentro dos vicios, falábamos do que son as virtudes, os vicios, que algún terá efectos prexudiciais, pero non nos vamos a enganar. Eu son miope e moito e moito máis desde que fixen a carreira con libros e sigo sendo miope cada vez máis pola idade tamén, pero claro, como lector que son, eu creo que hai poucos lectores estudantes universitarios partindo de que non sexan miopes. É a mí unha cousa que me chamou moito a atención. Entramos 3, eu xa son miope desde pequeno, e acabamos a carreira usando gafas todo o mundo. Algúns os quitaban discretamente, non? Pero unha cousa, eu creo que, pois sí, non nos vamos a enganar. É dicir,
algún defecto tiña que ter o invento, quero dicir, prejudicial, bueno, todo que quede neso, non? Logo tamén existirían outros, non? Ou vicios, ou defectos, ou contras. Aí ven a segunda parte, non? Dicíamos que o fundamental para mí a lectura causa prazer, pero somos realmente máis felices. Casi me atrevería a dicir que é un prazer casi sadomasoquista, así se van poñendo así un pouco duro, non? E é un lugar común, non? É dicir, canto máis sabemos, máis coñecemos, seguramente máis críticos somos, máis nos decatamos das injustizas que nos arrodean, máis pesimistas e melancólicos nos volvemos, non? Eu creo que eso tamén é así, co seu matiz, non agridoce tamén, pero eu creo que non me atrevería a dicir que canto máis lemos, máis felices somos, nin que os lectores sexan os seres máis felices da creación, ao contrario, probablemente, non? Pero bueno, e todo isto sería casi unha pecata minuta comparado con un dos grandes vicios ou problemas ou efectos secundarios da lectura, que é a tentación de poñerse a escribir, poñerse na antesala da lectura. Eu facendo un pequeno inquérito, así, mirando unhas grabacións da Asociación de Escritores en Lingua Galega, que fixo durante, pues, están colgados na rede, pero bueno, mandaron aos socios, mandaronnos uns CDs, durante os anos 2006, 2007, 2008 e 2009, preguntábanlle a varios escritores, aparte, bueno, de que leran un fragmento das súas obras, que por que empezaran a escribir. E eu creo que o 80%, ora non recordo exactamente os datos, fixen un cálculo, era por que empezaron a escribir, porque antes leron. Que é unha obviedade, pero así, porque realmente, decir, querían aportar algo ao que me sumo, non? Decir, pues, da mesma maneira que a mí me aportaron lecturas, ofrecer lecturas aos demais, non? E digo eso, eso é algo malo, o sea, computa desde o punto de vista do que son os vicios e non as virtudes. Pois eu creo que sí, e xente máis cualificada que a min tamén o di. Non sei se coñecedes a Gravel Zeit, ten un libriño, circula por aí xa desde moitos anos, que se chama Los demasiados libros, e dicía que como sigan así as cousas, vai haber, chega un momento da historia da humanidade que vai haber máis creadores, máis escritores que lectores, e está documentado, fai unha relación. E el pongo como exemplo que a día de hoxe, bueno, o libro xa ten uns 10 anos, chegan ao, mentras que na época de Shakespeare había como 2000 libros circulantes en todo o mundo, 2000, a día de hoxe hai 1 millón de novidades anuais, todos os anos, 1 millón, non? Entón, cando falamos tamén de ler e de reler, non? Este sería outro debate. A mí me preguntaban uns amigos noutro lugar, o de ler e reler, e cantas novelas reler, non? E evidentemente reler xa é un plus da lectura. O que pasa é, claro, canto máis relés, deixas de ler cousas que non liches. Hai demasiados libros como para perder demasiado tempo coas relecturas, non? Aí pode parecer un pouco. De feito, Google Books, sabedes que empezou a digitalizar, foi un proxecto que o mangou agora, pero empezou a digitalizar libros nuns cálculos que fixo con algoritmos, a ver, para dar a entender a inxente tarea que tiña por diante, que nunca chegou a culminar, ni se pretendía chegar, e que realmente existían 179 millóns de títulos distintos cons que se conservasen. 179 millóns, non? De libros distintos. O que dicía Gravel Zeit, xa digo, é unha brincadeira, pero non lle falta razón. Non sei se haberá tantos lectores xa como libros, desde logo que non. E, bueno, isto serán xa unha broma final, xa digo, non quixen tampouco desenvolver a cousa demasiado. Se vos parece comentar alguna cousa, falar alguna pregunta, ou espero que disculpedes o tono irónico se o colliches do tema final, pero bueno.